este curso segundo de primaria dentro do proxecto Arousa en Tradición. nos contamos, cantamos e recordamos. Grazas aos obradoiros de tradición oral coas nosas aboíños e aboíñas aprendemos un montón. Investigamos na casa que é a tradición. Tamén recopilamos as tradicións da Illa de Arousa. O día de pedir encántanos a ir xuntos e recorrer as rúas. E tamén nos encanta o Samaín, o Magosto e o Nadal. E o día do patrón que nos vestimos ben elegantes. Despois chega o Entroido, os Maios e Semana Santa coa Pascua, na que recibimos a visita dos nosos padriños e madriñas. Chegado o verán non podemos olvidarnos de San Xoán, o San Ramón, o Carnabrán E o Día do Carme, patroa dos mariñeiros. Despedímonos dando as grazas ás nosas familias. En especial aos nosos aboiños e aboiñas. Por ensinarnos refráns, xogos tradicionais e moitas cousas máis. Tamén aos nosos maiores do centro de Illa de Arousa lembranzas.